A rutina de atrasar ou adiantar o reloxo cada medio ano ten os días contados. Tras a consulta pública realizada en toda Europa cun abrumador resultado do 80% a favor de suprimir o cambio horario, a Comisión Europea vén de darlle luz verde. Bueno, eu vexo ben. Eu creo que estamos ben con este horario. Non sei por que andan seguido a cambiar. Porque ao final acabamos así un pouco, sabes? E eu non creo que aforremos gran cousa, eh? A mí me parece fantástico. Sí, porque no le veo mucha utilidad, la verdad. A min prefiero ter a hora que tiñamos antes, a de sempre. Eh? A min paréceme sempre que a de sempre que non me gusta que cambien o horario. A mí non. Ai, eu que penso que a min os días como xa van para menos, e fan o cambio de hora, máis noite aínda, nos queda a tarde moi pequena, eu prefiero que quede. Iso do cambio de hora está moi mal, a ver se me entendes. Puxérono porque o puxeron, pero aforrar non aforra nada. A mí me parece correctamente, porque así no nos tenemos que preocupar si nos cambiamos el horario, si llegamos tarde al trabajo, si nada. A mí me parece perfectamente bien que tengamos todo el mundo el mismo horario. Me parece perfecto porque es para el ahorro de energía. Y yo estoy de acuerdo en que se elimine el cambio de horario, non me gusta andar con cambios de horario. A medida comezouse a aplicar en España a finais dos 70 co obxectivo de favorecer o aforro enerxético. Sen embargo, 4 décadas despois tense constatado que o aforro é mínimo fronte aos prexuizos para a saúde que conleva este cambio, cun forte impacto nos nosos biorritmos. Hombre, es evidente que los cambios horarios afectan a la gente y sí. O cambio de horario pois aféctanos a todos, sobre todo á hora de comer, á hora de deitarse. Nótalo ao levantarte, se vas para traballar, nótalo cando vas polas tardes. A situación en Galicia difire do resto de España, posto que se atopa nun fuso horario que non lle corresponde xeográficamente. Eu penso que o cambio tiña que ser como a Portugal, non? Ter o mesmo horario que Portugal. Ni máis ni menos. Que nós debíamos ter o horario de Canarias, de Portugal, de Inglaterra, porque nos pertenece. Tras a proposta da Comisión, o cambio terá que ser aprobado polo Parlamento Europeo e os xefes de Estado e Goberno. Da burocracia administrativa dependerá se o próximo 28 de outubro temos que adiantar os reloxos ou esquecemos definitivamente este xesto.